Nomes de rúas nos centros urbanos de Galicia. Ese será o tema principal da cuarta xornada de Nomástica Galega, unha xornada que se levará a cabo o vindeiro 19 de outubro no Museo de Pontevedra e polo que pasarán un total de 14 especialistas. Todos eles debaterán sobre o compoñente social, histórico e político que se subsace nestes nomes. Os nomes das rúas, os nomes dos barrios, etc. Nese aspecto Pontevedra, avanzou bastante respecto de outras cidades, pero sempre se pode facer mellor. E tamén a maneira de recuperar a memoria dos habitantes e recuperar tamén a historia da propia localidade e do propio país, non? Nesta cuarta xornada de Nomástica Galega indagarase sobre o sistema de conformación dos nomes de rúas dende diferentes perspectivas. Todas elas poden resultar interesantes para disciplinas como a sociolingüística ou a xeografía da paisaxe. Desde a antigüidade dos nomes dos sitios, que ás veces sorpréndenos que unha rúa poida ter 1000 ou 1000 e pico anos xa con ese nome. Pasamos todos os días por ele e non somos conscientes. Veremos tamén que aplicacións didácticas ten o estudo dos nomes das rúas, por exemplo, ou como podemos salvagardar e como debemos salvagardar a toponimia tradicional máis rural unha vez que urbanizamos ese terreo, como recuperalos para os nomes das nosas vías e das nosas estradas e das nosas rúas. Este encontro está organizado pola Real Academia Galega, unha institución que ten sobre a mesa diferentes proxectos. Entre eles destaca a intención de crear este mesmo ano un mapa de toponimia de Galicia e un diccionario dos nomes galegos. Queremos presentar agora, antes de final de ano, a ver se podemos, o portal, un gran portal da toponimia galega, onde todos poidan ver os nomes dos lugares, os nomes das aldeas, a través dun mapa a disposición de todos nós. Estamos facendo en colaboración ca Vicepresidencia da Xunta de Galicia e con Antega, que é un instituto dedicado ás tecnoloxías da comunicación. Todos os que queiran inscribirse nesta xornada terán que enviar un correo electrónico a publicacións@academia.gal. O prazo para facelo remata o 15 de outubro.